Que no, que ainda hai os agoteros. Se unha foto, non sale... Tipo... Podedes seguir a conversación, eh? Bueno, chámame Fanny e vamos a xogar un xogo parecido ao Quen Son. Alguén sabe xogar ao Quen Son? Lo sabe? A ver, tuvistes algunha dúbida? Bueno, o xogo sigue sendo relacionado con... Algunha outra dúbida? Se non van a poder llevar son unha raia. Que vai ser que... Eu son como Faltalles... Moi ben. Que aplica... A ver, vaya así. Pero poñedemos ali que xa vai. Sí, porque senón... Estades, non? Hay que aprender cómo va a jugar. Hay que ir en chumada. Dijo para porque... Cristi vai mirando o suelo. Non andar tan rápido. Calaste? Vela ou non? Non me sale ben. Aquí hai pesa. Hai que buscar respostas, sí. Andrea, así que o que tedes que atopar é a peza do puzzle. Bien, Cris. Muy bien. Anda, viña. No, te enojamos. Sí, hombre, sí. Seguro. Chega por baixo. Cando teñades a peza... Jorge. O nome que ten é Centro de Salvamento Marítimo Finisterre. Somos os responsables da busca, Loita contra a contaminación. pero temos outros tipos de embarcacións, como pode ser o María Pita, que é un barco de salvamento, que hoxe en concreto está en Cee,
Despois temos un dos barcos máis grandes en materia de salvamento marítimo que hai en toda Europa, que é o Dominda. Circunstancialmente está a Vila García, o normal é que estea en Fisterra. Con estes medios, pois, facemos esas labores de axuda e busca, estamos en disposición de poder atender calquera emerxencia no mar. O 04 que estivo facendo un exercicio na zona de Muros e Fisterra. É un helicóptero que está en disposición de, por exemplo, achegarse ata 200 millas, recoller un home dun barco e traerlo a terra. Este, por exemplo, é un barco mercante que saliu da Coruña. Como podedes ver, hai moitos símbolos destes, azules, rojos. O color está en función do tipo de barco. Entón, nós somos os responsables tamén de que todos os barcos que pasan pola zona de Fisterra pasen a unha distancia aproximadamente de 20 millas aloxados da costa. Pois a idea deste tipo de autopistas no mar é que todo o tráfico de barcos mercantes, moitos deles con mercancías peligrosas, pase a unha distancia segura de costa. A nosa función é procurar que todos os barcos pasen pola vía de tráfico correspondente, é dicir, polo camiño que lles corresponde, e tamén falamos con eles e pedimos unha serie de datos. Todo eso facemos cunha serie de comunicacións que serían estas. Este é simplemente un software de xestión de comunicacións. Preguntámoslle todos eses datos que antes vos comentei e, na medida do posible, navegan polas vías correspondentes. No chegado caso, se algún non nos fai caso ou entra na zona esta que para eles está prohibida, pois informamos a autoridade marítima. Normalmente isto é un banco pesqueiro bastante bo e sempre ten moito tráfico de barcos pesqueiros. O obxectivo último deste tipo de dispositivos non é só regular o tráfico, senón tamén tratar que estas zonas de moita pesca pois estean protegidas deste tráfico de barcos mercantes. Isto que temos aquí é unha representación gráfica do vento que esperamos. Estamos esperando o vento do suroeste, forza 8. Ven sendo 40 nudos. Isto pasado a kilómetros por hora poden ser 90. Os compañeiros co control do tráfico marítimo, os barcos que suben, os barcos que baixan, os barcos que pasan por aquí pola costa galega, é o que controlamos nós. Esta é unha zona que lle chaman zona de navegación costera que solamente está permitida para os barcos pequenos, barcos hasta 20 metros. Por aquí non poden ir os barcos grandes. Os barcos grandes teñen que ir por aquí, por esta autovía que vedes por aquí. Non vedes que hai dúas vías de subida e dúas vías de baixada, só vos explicou un pouquinho. E estes que vedes por aquí son os barcos que van chamando e que, sin que chamen, automáticamente nós, un sistema que temos de comunicación, pois automáticamente xo identifica o sistema. O que facemos é confirmar que despois os datos que o barco ten metidos nos seus cacharriños, nos seus ordenadores e nos seus aparatos coinciden ca información que nos están dando a nós. O control de toda a costa faise a través dunhas antenas que están todo pola costa galega. Antenas para comunicación e antenas para recoller os datos dos barcos que son datos radar. Por aquí pasan ao ano, máis ou menos, uns 40 e tantos mil barcos. Por aquí, depois por aquí, que ás veces non chaman, non están obrigados a chamar, igual pasan outros 20 mil. Quer dizer, o control que facemos aquí en Finisterre é aproximadamente uns entre 40 e 45 mil barcos ao ano. A parte do que é o control do tráfico, nos levamos o que é a loita contra a contaminación, o sea, temos un avión, temos uns helicópteros, temos lanchas, pero sobre todo o avión que está vigilando todo o que é a costa galega e tamén chega hasta Francia, prácticamente, o sea, todo o Cantábrico. Vai vigilando por si algún barco empeza a limpar ou a botar algo, basura ao mar. Generalmente é algún tipo de basura hidrocarburos, non? O sea, petróleo ou cualquier cousa que limpa, que despois vedes que hai por aí nas playas. Entón, ese barco, ese avión é o que controla todos esos temas. Despois, a maiores, temos o que lle chaman a loita contra a navegación e o que é máis importante que é o salvamento marítimo. Temos un
unha zona que chaman unha zona SAR, que é unha zona de salvamento, que cubrimos nós desde aquí. Este é un dos centros máis importantes de España, porque é onde máis medios hai, por non decir que é o que máis medios ten. Medios, me refiero a medios de salvamento, me refiero a helicópteros, avión, avionetas, embarcacións rápidas, remolcadores, barcos polivalentes, etc. É donde máis inversión se fixo. Por que se fixo tanta inversión? Por que pensaste que se fixo tanta inversión? Despois do Prestige. Despois do Prestige foi cando se fixo, viron que era unha zona onde que tiña unhas posibilidades de que pudera haber outro accidente. Por qué? Porque por os malos tempos e polo volumen de tráfico que hai. Entón, por eso, o goberno investeu máis aquí en esta zona. Veña. Moi emocionante. Bastante duro. Moi bonito. Aquí hai frío. Moito frío. Agua, moita agua de chuva. E vento, moito vento. E caca, moita caca de cabalo. Merda de cabalo. Bueno, foi divertido. Eso é a verdad. Non sei. Divertido. Que máis? Aburrido non, coño. Isto. E necesitan pañuelos. Sí. No, porque lo sé. Teño un... Cristina. Que? Que chajo? Este está abandonado, hai outros que están restaurados, e hai outros que ainda están agora en funcionamento. Bueno, pues a miña irmán que non se llama roupa. Claro. Porque de aí é que vaen a piel. Ainda non dura un tempo. Vas. Si eres tan guai, vivo a cara. Veña, Nerea. Luego arriba tiene a Jesucristo a un lado y a la Virgen María al otro. Marcos! Estás outro. Tengo que un elefante ou solo teste? Bueno. Vamos a falar o que queira. Bueno, desviamos un pouquiño a ruta para ensinarvos un petroglifo que hai por aí, que ídelo buscar. Foi moi interesante técnicamente, a ruta estuvo moi ben guiada. Bueno, continuamos. De mañana a tarde en vez de... Ahora no. Bueno, nos rematamos, así que a ver, que tedes que vos falta? Faltaba subir. Bueno, unha vez que a teñades, entón tedes que montar o puzzle aí nas gradas, separados para que se vexan mal. Atlántico, Pacífico, Índico, Antártico. Y océano. Océano. A ver, Os océanos que